Pontevedra resístese a cancelar un dos eventos máis populares da cidade. A Feira Franca volverá este ano a Boa Vila a pesar da crise da Covid. Iso sí, tal e como anunciou o seu goberno municipal, esta cita será moi distinta de anos anteriores. Esta imaxe non se repetirá e esta outra tampouco. Nesta edición non haberá o tradicional acto de inauguración, tampouco estarán permitidas as mesas particulares e suspenderánse os torneos medievais na Praza de Touros. Non haberá, lóxicamente, o espectáculo do venres, porque é imposible facer ese espectáculo mantendo as normas de seguridade precisas para a celebración de calquer evento, porque por moito que se afore o espazo, chama moitísima xente e é imposible garantizar que non vai haber aglomeración de persoas. Ademais, as normas que acaban de sair publicadas no DOGA, onde non pode haber mesas de máis de 10 persoas e onde se aconsella tamén a relación dentro do ámbito habitual de convivencia, pois fai imposible que as mesas de particulares que se poñían por todo o centro histórico e pola Alameda se podan facer garantindo a seguridade tanto das persoas que están ali como do resto. Polo tanto, optamos porque non vai haber mesa de particulares e na hostelería, pois na medida en que poidan e cumplindo coa normativa que en cada momento se estableza en función da crise sanitaria. A Feira Franca adaptarase así á nova normalidade, ao igual que o fixeron as festas da Peregrina, unha celebración que deixou un bo sabor de boca entre os pontevedreses. Houbo dous momentos nos que houbo que activar o protocolo de emerxencia porque houvese algún problema porque había demasiada xente, que foi no concerto de vacas nas pistas de Campo Longo e no de Baiuca na Praza do Concello xusto cando xa remataba o concerto. Polo demais, pois os centros de actividades que se desenvolveron durante toda esta semana e no que levábamos de verán, pois encheron Pontevedra de música, de teatro, de ilustración, de poesía, de maxia e de moitísima actividade que agardásemos que fosen pois da satisfacción da xente e desde logo desde o servizo estamos moi contentos con como se desenvolveu todo. As festas de verán de Pontevedra continúan nos vindeiros días. Ao longo desta semana verán música tradicional a cargo do programa Virar coa Gaita e a Monteporreiro chegará o evento Urbana Pontevedra. Para rematar, o 23 de agosto celebrarase a popular Festa do Demo.